Ver teatro profesional na provincia será máis fácil e económico. Nace en Lugo o programa provincial proscenio de axuda ao sector. Dous son os objetivos. Por unha banda, eh, achegar o teatro profesional a todo o público da provincia de Lugo dun xeito diferenciado do que ven sendo o teatro amador, que sen dúbida é o gran impulsor do teatro profesional. E por outra banda, para que os concellos teñan a oportunidade tamén as asociacións culturais de mellorar a súa oferta cultural, a oferta cultural profesional con un precio máis módico. O organismo provincial destina 25.000 euros a este programa de axudas ás que poderán acceder todas as compañías de teatro profesional da provincia de Lugo. A iniciativa moi demandada polo sector foi presentada nos xardins provinciais coa presenza de integrantes de varias compañías lucenses. Estamos ilusionados co este proxecto porque, bueno, danos un poquinho de pé a, a chegar a, a sitios aos que normalmente non chegamos. Se que este se xa o primeiro paso de, de, de un longo traxecto para este proscenio e que se poida converter co, co paso do, do tempo ao mellor pues, nun circuito eh, teatral, provincial, eh, permanente. Tanto as compañías como os concellos e asociacións interesadas nesta programación cultural teñen ata 8 de setembro Para inscribirse nas bases que se publicarán mañá no boletín oficial da provincia. A deputación financiará o 50% de cada representación. O caché das representacións vai a ser o que cada representación teña e marque a súa a súa compañía. Eso si sí, hai uns máximos que van a ir dos 4000 aos 5500 euros en función de si é con produción técnica ou sin elas. Unha comisión técnica valorará as solicitudes presentadas e o calendario de actuacións de proscendio verá luz do 1 de novembro ata o 31 de decembro por toda a provincia. Na web da Deputación hai un banner con toda a información a complementar. Ademais, o vindeiro martes haberá un encontro entre compañías e axentes implicados para definir as actuacións culturais a ofertar.